Adícome a escribir desde hai xa bastante tempo. Tamén fago outras cousas na vida, pero están todas relacionadas co feito de contar historias. Hai pouco publiquei un libro que se chama E continuaremos a contar, a narración oral como acto de visibilidade e supervivencia. Entón, a xeito de presentación, vou ler un fragmentiño deste libro que xa me presenta el só. Son unha muller nacida a finais do século XX. Son unha muller nacida a finais do século XX na Galiza. Son unha muller nacida a finais do século XX na Galiza e que se dedica fundamentalmente á narración oral. Quizáis todo isto conflúa nunha necesidade de sentir viva a lingua e a cultura ás que pertenzo, de expor os conflitos que considero urxentes, sen tentar explicalos, só narralos. Despois de calquera situación de crise, alguén ten que contar o vivido, para que permaneza na memoria, para que non sexa esquecido, nen fique apenas resumido nuns titulares. As pequenas historias, as historias persoais dentro da historia que se escribe con letras maiúsculas, son as que nos fan visíveis para non correr o risco de caer no anonimato e de que ninguén se lembre de nós. Isto é a xeito de presentación, no libro E continuaremos a contar, pero sigo coas presentacións porque coido que cando escribimos un libro sempre nos estamos presentando, aínda que de maneira indirecta. Este é un libro que se chama Pan con chocolate, a merenda de Gianni, que escribín un pouco para todos os públicos, para ler e tamén para ler en voz alta. Escena primeira, pan con chocolate. Un neno chamado Gianni merendaba pan con chocolate. O pai de Gianni era panadeiro. Gianni non. Gianni era un neno. Gianni non era un neno moi forte, nin moi gracioso, nin moi diferente, agás cando lía. Cando lía, Gianni descubría lugares, misterios, e imaginaba outros que algún día escribiría. Gianni sabía que todo o que estaba escrito, de algún xeito, existía. Gianni comía pan con chocolate e lía, como a calquera neno en calquera parte do mundo que poida dispoñer de pan, de libros e de chocolate. Gianni lía, alleo ao futuro, con esa felicidade simple de todos os días, a que non celebramos porque nos parece normal, ata que deixa de selo. Gianni enchía a súa cabeza de palabras e a súa boca de migallas. Tinxíanselle os dentes de negro, e víanselle como a ocos escuros entre os labios, ao sorrir, despois de ler un parágrafo. Coñecín un neno que tiña 7 anos. A guerra queda lonxe cando tes 7 anos. Pim, pam, pum, é só unha onomatopea. Pim, pam e pum, saen da casa. Pum, leva un arma, e pum, mata. Pim, chora. Pim, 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 pingas de auga salgada. E ao final, para todos, pan. E que eu considero que hai temas como a guerra que se poden tratar sempre, de diferentes xeitos, segundo as idades, pero a min apetecíame poñelo neste libro dedicado a Gianni Rodari e a moitos mestres e a moitas mestras. En relación con isto, vou ler un fragmento dun libro de teatro que se chama Doppelgänger e que tamén ten lembranzas de guerra. De algún xeito intentei que todos os fragmentos tivesen relación uns cos outros. E como a mí me gusta moito o teatro, e escribo bastante teatro, non podía deixar de ler un fragmento dunha peza de teatro, esta vez para público adulto. Lembro a miña avoa como unha muller forte, seria, enorme, polo menos ata que morreu meu avó. Daquela foi minguando, e os seus ollos cubríronse cun veo branco de cataratas. Contáronme que na posguerra se subía un carro de patacas cun sacho na man para que os soldados non llas quitasen. Os soldados rían, ata que se decataron da mirada da miña avoa, do seu sorriso. Ameazárona. Sei que ela respondeu: se levades as patacas, teredes que levarme a min con elas. E grande como era, botouse en riba das patacas. Levárona. Tamén levaron as patacas. A miña avoa cociñaba un guiso de carne con patacas e chícharos que sempre lle pedía, inda que eu non fose moi de guisos. A miña avoa cocía patacas en sal para o meu avó.
Eu quería comer tamén as patacas do meu avó, pero el non me deixaba. Neniña, as patacas sen sal non saben a nada, murmurábame na orella. Eu dubidábao, porque aínda que non fose moi de guisos, eu era moi de patacas. Meu avó loitou na guerra, diso non se falaba. A miña avoa tampouco quería contar a historia das patacas nin ningunha outra historia. Non se contaban as historias de guerra nin de posguerra. O importante era que nas festas do patrón a mesa se enchese con bandexas de patacas. O importante era poder rir e tapar con risas as lembranzas da miseria doutros tempos. Se non falamos do pasado, creemos que poderemos enterralo. Enterrar o pasado, enterrar os mortos. Cando enterramos unha pataca, dela nacen outras. Comida de pobres, comida de supervivencia, comida que mata a fame ata esquecela. Despois do teatro vou ler un texto de poesía. Así toco un poquichiño todos os xéneros, porque creo que a estas alturas do século XXI os xéneros intercámbianse entre eles, dialogan, falan, tamén na escrita. E en relación coas avoas, quería ler un poemiña deste libro de Hai quen escolle os camiños máis longos, precisamente nestes tempos tan complicados para a xente maior. Neste libro, cada parte do libro está dedicada a un conto tradicional, por iso que vos comentaba de que para min todos os xéneros dialogan, pero este podía ser extensible a calquera. E di así: escolleu vivir no medio do bosque, lonxe das outras avoas que só esperaban un día diferente, unha sorpresa, detrás da máscara amable, da maquillaxe exaxerada da señora Morte. Escolleu vivir no medio, xusto nesa encrucillada entre a dúbida e a néboa que todo esvae, porque a certidume quitaballe emoción a sospeita de cal sería o disfraz co que se vestiría esa vez a señora Morte. Escolleu vivir, por iso non abría a porta, inda que fose unha nena que empetase. A señora Morte podía finxir todas as voces. Escolleu, cando non estaba ben visto que avoas como ela decidisen vivir. Vivir no medio do bosque. No horario das visitas, a señora Morte relambíase coqueta, poñía abrigo de peles, tacón de agulla, afiaba os dentes coa lima de unllas, pintaba os labios de vermello, asubiaba. As avoas que non escolleran, sabía onde atopalas.